Benvidos, benvidas a outra charla máis destas quintas xornadas sobre o Entroido de Galiza. Hoxe non sei se a xente que nos estades a escoitar por podcast ou por vídeo detectaredes que muda un pouco o son. Estou aquí con uns problemas técnicos, pero penso que se escoita ben. Pero, como dicía, esta é unha nova charla destas quintas xornadas do Entroido de Galiza, unhas xornadas que, como sempre digo, tedes subida en Spotify, en iVoox, na canle de YouTube, aí onde subimos todas as nosas conversas, onde temos distintas charlas que realizamos ao longo destes últimos anos con diversos entroidos de todo o país, tamén con antropólogos, antropólogas, investigadores, porque a idea é, a parte de coñecer esa riqueza, esa diversidade de entroidos que temos, coñecer tamén o seu significado, os seus ritos, digamos que empaparnos máis do seu significado, non? Porque o entroido, eu sempre digo que, sí, é unha festa, pero é algo, como di o antropólogo Rafael Quintí, é algo moi serio, non? Entón, é importante coñecer o que celebramos, coñecer o que visitamos, coñecer o papel das súas máscaras, como digo, aí tedes contido de todo tipo. Este ano xa levamos subidas varias charlas, comezamos o entroido da Illa de Ons, continuamos co entroido en Camba, en Laza, tamén no día de onte gravamos con o entroido de Cerqueda, de Malpica tamén, falamos con Nieves Amado sobre os entroidos e máscaras tradicionais do Val do Támega, unha charla moi chula que nos vai a dar ideas, non, sobre as distintas mascaradas que hai no Val do Támega e nos seus arredores. E que vai a continuar, como digo, estas xornadas nos próximos días. Vamos ter aquí o fotógrafo Robert de la Torre, con quen vamos a falar sobre o papel da divulgación e tamén dos fotógrafos no entroido, como interfire no rito do entroido. Pero na charla de hoxe vamos a coñecer outro deses entroidos que está fora do circuito de Ourense, porque eu, que son un gran apasionado dos entroidos en Ourense, sempre digo que hai máis entroidos que na provincia de Ourense, había por todo o país, chega habendo, e neste caso vamos a falar dun que está na provincia de Pontevedra, que é o entroido de Ribadetea. E con el vamos ter connosco a Jonathan Zúñiga, que seguro que o coñeceredes polos seus traballos de divulgación en 50.000 campos, antropoloxía, mitoloxía, lendas, patrimonio, roteiros, etc. Entón, vamos a darlle o paso e vamos a comezar con el a conversa. Moi boas. Moi boas, Borja, que tal andamos? Que tal? Xa tiña ganas de facer unha conversa contigo dende hai moito tempo. Isto deuse co entroido, pero tiña ganas de facer aí sobre mitoloxía. Ti tes pateada e controlada toda a túa zona faz un traballo de divulgación impresionante. Pois moitas gracias, a verdade que sí, que teñamos falado en outra ocasión, cando estuvera un pouquiño na radio e todo, fai anos pola cuarentena, que xa choveu un pouco, pero ao final, moitas veces por falta de tempo e o calendario que anda, como quizás estamos cos entroidos, logo verán outras cousas, pois é complicado. Pero, en primeiro lugar, quería agradecer xa dentro do entroido de Ribadetea, dos mudados ás perriñas, esta que nos invitades aquí a falar e a contar un pouquiño sobre o noso entroido. Estaremos aquí para intentar ante a Galiza dar un pouco a coñecer o que nos entroido, porque ao final é un entroido destes que quedou un pouco, como decías ti, máis básico, menos coñecido, pero moi rural e arraigado ás nosas tradicións. É dicir, un dos entroidos que eu creo que son destes entroidos casi que da base do rural que había por todo o país espallado e que, por desgracia, se foron perdendo. E esperemos que parece que sí, que pouco a pouco pois se vayan recuperando. Porque, para que nos escoite e non saiba onde está Ribadetea, contextualízanos un pouco pois da zona na que vamos a falar hoxe. Pois sí, Ribadetea é unha parroquia que está no Val do Tea, no Val, é dicir, dai ben o nome de Ribeira do Tea, no Val Medio. Somos unha parroquia que pese estar nun val, estamos nun paso no interior, estamos moi arraigados á costa e ás Rías Baixas, porque aquí se sube o monte máis alto da nosa parroquia, que é o Pico Salgueirón, na Serra do Gallero, xa ves a Ría de Vigo e Arcíes. Entón, que fai que culturalmente nosas raíces pois estemos moi influenciados polo mundo litoral do sur das Rías Baixas. Estamos tamén moi cerquiña da propia vila de Pontareas, facemos linde con eles, e máis ou menos ese noso ámbito xeográfico para aquel que nos queira conocer, moi preto tamén da cidade de Vigo. E tamén, antes de entrar un pouco no que é na estrutura do vosso entroido,
a pregunta que sempre fago a todos. O vosso Entroido desapareceu e viviu un proceso de recuperación ou pola contra, que máis ou menos nunca se perdeu? O noso Entroido, digamos que desapareceu nos últimos anos, por así decirlo, porque eu de neno, eu teño 38 anos, eu saía as perriñas, é dicir, porque o noso Entroido está dividido en dous, un que sería o persoaxe, que xa falaremos del, que é o mudado, e outro rito que conservamos co seu nome propio, que era sair as perriñas. Eu cando era un cativo, xa, te digo, con máis ou menos a partir dos 5 anos por aí, cos meus veciños e algún familiar, salíamos polos redores da nosa aldea en Ribadetea, na aldea de arriba, pero claro, íbamos a buscar as perriñas polas casas, pero xa íamos de Spiderman, de mosquetero, de pirata, xa non era ese Claro. traxe tradicional. Pero, coño, que tamén me lembro que por esa época, ainda a mediados dos 90, ainda había rapaces máis maiores, adolescentes, que te viñan casi cos últimos mudados sin ter apariencia real, que a mítica funda ou máscara destas que había que eran como de goma ou a peluca, algún hasta de vello ou bella vestido, tamén a facer as perriñas pola parroquia, e ese foi tal vez cando a partir de aí, dos anos 90, casi se perdeu. Si, había algún neno que curmao co primo iba a casa aos veciños a pedir as perriñas, pero hubo un punto de inflexión de casi desaparecer prácticamente por completo ata 2017, que empezamos aquí na parroquia, a Asociación Veciñal a recuperalo. Ese foi o peor momento que tuvo o noso Entroido, que era casi extinto. Por eso te digo, nos finais dos 80 e 90, igual non había o persoaxe do mudado, como era realmente o tradicional, pero o rito se seguía facendo, ainda que fora a nivel máis pequeniño polas aldeas da parroquia. Pero ese período a partir do ano 2000 hasta 2017 foi o peor para o noso Entroido. Lembrabasme xusto con iso cos merdeiros, porque moita xente aquí en Vigo, do que é da figura do merdeiro, dicía, bueno, eu cando era nova, nos anos 60, 70, 80, 90, incluso ata comezos deste século, o traxe como tal xa non existía, pero aínda se mantiña de algún xeito o rito, incluso o nome do merdeiro, non? Entón, entendo que é algo semellante, que estaba aí na xente, pero xa, digamos, que perdera parte do seu contido, non? Sí, ahora, o nome do persoaxe que o mudado realmente se perdera. É máis, que moita xente, o que é o rito, que se as perriñas pensaba que era o nome do persoaxe tamén. Unha perriña, Claro, viña unha perriña, realmente perriña é pedir as perras, non? Que claro. diñeiro, non? Pero se perdera, casi que, xa te digo, xa nos 90 a comezos xa éramos as perriñas solo, xa non me lembraba se que era co persoaxe, era o mudado. A xente maior sí, pero hubo un momento aí que a miña xeración hasta anterior, o que é o nome do persoaxe prácticamente se perdera. Se lembrou o nome do rito, iso sí, que iso quedou hasta hoxe en día. Pero ese arraigo que había de, bueno, que logo falaremos do persoeiro, pois estaba totalmente desaparecido. E como comezou, quero dicir, este proceso de recuperación? Como se deu? Como xurdiu todo iso? Pois máis ou menos eu, dende a Asociación Veciñal de Ribadetea, que é onde estou, é cultural, como saben, son enamorados entroidos, que te vamos a saber ben, pois que viaxaba pola terra galega, polo país vendendo todos e tal. Claro, me empezou a dar un pouco de pena que, jova, que eu de neno facía aquí cos meus amigos, cos meus primos, como irmán, e o joder, dixen, pois é unha mágoa que en Ribadetea, que eu vivino de neno, jova, que non hai unha maneira de recuperalo. Entón, primeiro, o que fixen foi un pequeno estudio a nivel parroquia, falando sobre todo ca xente maior, con miña avoa, con veciñas, familiares, e de aí, cando xa recuperei tiño unha base pequena de estudo, por exemplo, que eu non o lembraba, que o persoaxe se chamaba o mudado. E outras certas características, pois, atrevime eu só, no 2017, collín o día de Entroido e o domingo de Entroido, como tiña unha máscara chula de ir a algún Entroido así que colaboraba con un amigo e demais, puxena, e pola miña zona, onde eu me criei, que é a zona da casa de miña aboa, que é a aldea de arriba, pois aí a dar unha volta por 4 casas de 4 amigos, e a idea gustou bastante. E aparte me acordo que era como está agora mesmo o tempo, chovía bastante, foi un corredor que tuve que correr, quixera ou non, e gustou bastante. O seguinte ano, que foi 2018, un amigo foi comigo, se animou tamén a vir comigo, e xa po seguinte ano xa éramos uns 15. Xa a cousa, a xente rompeu ese medo a sair, gustou, e foi pouquiño a pouco, así como fomos crecendo. Nos tocou o COVID, aí no medio, parón do COVID, pero, bueno, seguimos traballando un pouquiño en estudiar como era máis o persoaxe, falar que a xente maior, que iso é importantísimo,
porque para que se sinta involucrada, que estamos recuperando algo que eles sí que viviron no pleno 100%. As persoas que teñen máis 70 anos, eles viviron como na tradición pura e dura. E facéntase un pouco de piña de traballo, conseguimos despois do COVID a crecer bastante, pouquiño a pouco, escalando, pois que a xente agora, moita daqui, se sinte identificado non só daqui, senón que xente de outras parroquias, amigos e tal, que sempre lle gustou Entroido, pero na súa se perdeu, pois veñan arriba de Tea, o domingo de Entroido tamén con nós, con traxe, a facer o corredoiro polos camiños e corredores da parroquia. Que aparte é unha pasada porque, bueno, quen sexa moi novo, bueno, nós tamén somos novos, pero quero dicir, quen teña, claro, Bueno, 14, 15, estamos aí, eu acabo de facer hai uns días os 39, o sea que estamos aí xa no... Estamos na mesma quinta, pero como facelos agora, o sea que... Claro, quen teña 15 anos, 16, 17, bueno, igual non, pero quero dicir, 2017 foi hai 2 días, o sea, quero dicir, nun período moi pequeno de tempo, tivestes unha consolidación do Entroido, por lo menos que, quero dicir, si que non fun ali ainda, pero si que o sigo, unha consolidación meteórica, non? O sea, hai moi pouco tempo. Sí, pero eu creo que a veces que se fai a veces hasta sin querer a veces, pero tendo unha pequena boa base de traballo, cando faz primeiro, por exemplo, un pequeno traballo de como era máis ou menos o persoaxe, o rito, a festividade na aldea do Entroido, e partes dela intentando involucrar a xente, pero claro, que xente de aquí, que se sinte identificada porque era a nosa tradición de todo, e todos se lembraban de ir de nenos, ou que os pais iban, entón, cando vas a traballo intentas non convencer a xente, senón de que, joder, non so día de Entroido, se non vas ir a ninguna vila ni nada, queda na aldea e, un principio, ainda que non saias por aí vestido de mudado, se vamos a casa o que sea desas perriñas, ainda invites a beber algo e tal, iso gustou moito na aldea, volver a recuperar eso. Entón foi algo que foi pouco a pouco sentindo a propia xente identificada. Por exemplo, agora, nos nenos gustou moitísimo, nós somos un Entroido que se vai ver nas fotos, temos moitos nenos, lles encanta o día de correr a aldea, porque vale, é un día especial, corres a aldea ese ano, algúns bancos pais, outros bancos avós, este ano último viñeron varios que viñan cos avós, o avós vestidos e o neno vestidos. O sea, por nenos é un día xeral. E involucrar os nenos a veces é importantísimo, porque o pasan ben e arrastran os adultos. E na casa dos tíos, dos avós, que vamos a ir, porque ao final somos todos a maioría da mesma parroquia, xa están esperando por eles. E con eles vai todo co colectivo, non? Que somos o resto. Entón, eu creo que cando tes un bo traballo de base, que isto tanta axuda, que tu hemos estado en varias ao principio, te invita a unha charla divulgativa, ou un centro de estudo a explicar como é Entroido, tes unha base boa, e que se sinten identificados nenos e maiores de outras parroquias que era igualito o noso, iso, claro, fai un traballo que a consolidación ao final sea moito máis doada. Claro. E no voso caso, ademais, no voso Entroido, porque nalgúns comentan, non, que lles afectou moito a dictadura, tanto pola prohibición como que a guerra foi como un machazo que logo foi complicado recuperar. Se outra xente fala do abandono do rural, cara ás cidades, a emigración, non, como un golpe grande. Non sei se no voso caso, un pouco a xente mellor que lembra, quero dicir, cal foi o factor, os factores que fixeron que fose ainda menos, non? No noso caso, eu levo estudado, cando foi o golpe da Guerra Civil, decir que Ribadete é un caso moi curioso, porque no ano 39, despois de cando acaba a Guerra Civil, ese ano nese verán, que foi unha mágoa, porque non me acabo de lembrar agora, temos o cartel que hubo festa en Ribadetea, que é raro, iso que foi unha parroquia que, como todas, por desgracia, tuvo súa opresión, como todos, xente que tuvo que fuchir, xente que mataron hasta no monte, tuvo represión, pero ainda así tuvo festa. Falando cos maiores, se hubo un parón por levar a cara tapada, que solía ao principio a ditadura franquista atacar duro, aquí non se lembra. Por exemplo, eu sei por miña avoa que nos anos 50 aquí o Entroido estaba en pleno auxe. É dicir, aparte que era un Entroido mixto, que é raro, que moitos só podían salir homes e demais. Aquí non. Miña avoa saía nos anos 50 de mudada, as perriñas pola súa zona da aldea de arriba, e non tuvo ese, parece ser que non tuvo ese parón real. Eu creo que tamén na época da represión depende un pouco xeográficamente que zona estuvera do país, e depende tamén naquela zona cal era o rexidor religioso, non, por decir, o que censuraba o paganismo de forma brutal ou que deixaba un pouco man aberta, que hubo un pouco casos de todo. Aquí non temos directamente sinal de que isto parase, non? Nos anos 50 estaba a pleno auxe, nos 60 igual, decir que o peor foi esa época. A partir dos 90, cando a miña xeración se fixo moza, que empezou xa como que en día a salir, decir, a ir a Entroido de outros lugares e tal, foi o peor caso para nós, foi cando empezou a desaparecer. Sí que hai un baixón
en torno aos 70, 80, porque aí migra moitísima xente tamén, e crea un baixón, porque isto ao final lo facían a xente nova, os rapaces, sobre todo os mozos, claro, adolescente, e faltando parte deles sí que un baixón, pero o peor momento foi o que contei ao principio, foi cando casi desaparece. Estas fotos que, por exemplo, estás pondo, esta en cuestión non é de Ribadetea, é da parroquia do lado de Pías, que, bueno, me pasou un amigo meu, Félix, que o entroido era igualito. Aí vemos un pouco, isto xa os anos 60, por aí, o traxe típico noso, que logo comentaremos, que con roupas vellas, o trapo na cara, etc., tapar a identidade, dai o de mudado, que muda a apariencia. E a primeira que puxeches é que en Ribadetea, iso non baila aquí, porque aquí realmente a festividade do Entroido, que esta, que era unha gran festividade, remataba pola noite nun baile de todos, e este non sei o lugar exacto que fixeron ese baile, pero esa foto debe ser de comezos dos 60, porque o señor maior que está á esquerda morreu fai uns anos, tiña casi 100 anos, e aí sí, normalmente xa no baile a xente saía pola aldea co traxe bello, ca roupa bella e demais, cara mudada, pero o baile xa iba un pouco máis arreglado, igual xa cambiaba o traxe, o primeiro era de batalla, para percorrer a aldea, facer troula e demais, e o segundo xa era un baile que se disfrazaba, pero puña mellores galas e demais, sabes? Pero, bon, que esa foto é moi antigua, debe ser de inicios dos 60, máis ou menos, e propiamente daqui de Ribetea, dese que miña abuela lembra, dese baile que se facía despois, pola noite acabar o recorrido dos mudados. O sea, que, porque na anterior charla, non, coa xente de Malpica, claro, eles fixeron aí un proceso de recollida a comezos dos 90, entón, eles decían que, claro, naquel momento, pois, contaban con testemunhas que naceron no século XIX, que, vamos, todo moi fresco, non? No voso caso, entendo que tamén o chegar casi a todos os nosos días, tamén a hora de falar coa xente máis maior, eso fixo, non? Que ata tempos máis recentes, pois, esa memoria estivera viva, non? Sí, iso, por exemplo, a miña propia avoa, que seguiran parte dele, algunhas veciñas do entorno de onde me criei, que foi a súa zona, sí, estaba bastante, é dicir, que recordaban perfectamente, hasta de ir a pedir, hasta que se querías quitar o trapo, como chamabas, ou a careta daban co bimbio, é dicir, estaba moi recente. Non sabemos un poquinho da antigüedade do que o noso entroido polo nome das perriñas, iso sí, se queremos datarlo un pouco canto de antigo porque claro, perriña ven de perra chica, que eran os céntimos da peseta de finais do século XIX, entón sabemos que en esa época heredou ese nome, tiña que existir. Eu penso que era máis antigo ainda, solo que aí cando realmente se ia polas casas a pedir directamente diñeiro, porque ten un período, iso sí, no franquismo hubo un período que tamén pasoulle aquí os veciños de Mos, os currimiños, que daqui mando un saúdo porque somos prácticamente o mesmo persoaxe, un no Val da Louriña, outro no Dotea, pero irmáns pola Serra do Galleiro, que como había poucos cartos se daban ovos. Mais ou menos decía perriña ou jueviño, o sea, cando se ia polas casas. Eu pensaba, porque nos entroido remata, despois, días despois, antes se facía no día, nós tamén de nenos facíamoslo, co que sacamos, como dicíamos nós, facíamos unha merendola co colectivo, non? Que hermandade que salimos. Ahora, días despois, facemos unha cea co recaudado, non? Que pola parroquia, pero antigamente, como daban ovos, eu pensaba que facían un banquete con eses ovos, pero non, me contou miña avoa que non, que se levaban a feira de Pontareas o seguinte sábado, iso era o domingo, o seguinte sábado, que a feira de Pontareas daquela das maiores do país, e aparte podíanse levar, bueno, pois cada un animais o que fora, se vendía todo ali, e co que recaudaban da venta dos ovos, aí é cando se facía a súa merenda con todos os amigos que saliron ese colectivo. Iso sí que foi realmente no franquismo, porque había unha escasez de diñeiro que non facía viable, pero para conservar a tradición, para que miremos que activamente tamén se innovaba para conservar as súas festividades, pois fixeran ese pequeno cambio. E no voso caso, porque, por exemplo, noutros entroidos sí que igual, pois recuperaron o entroido nunha parroquia, pero no resto das parroquias no seu momento tamén había, e había as mesmas figuras, había eses duelos, non? De deixarlle aí o meco, bueno, estas cousas. No voso caso, quero dicir, nas parroquias aos arredores tamén había exactamente o mesmo entroido coa mesma estrutura? Sí, por exemplo, esa foto que puxeche aí, que hai unha máis que hai que de Mondariz, son dunha parroquia de enfrente, esta sea de Pías, que está ao outro lado do Tea, que aquí tamén se chamaba Mudado, parecer, este é Mondariz, na zona alta da montaña de Mondariz, hacia Terras de Montes, que va enviar na zona de Gargamala ou Sabaxáns, pero o persoaxe é o mesmo. Alá exactamente salían a perriña, pero non sei se o nome do persoaxe era igual. É dicir, o rito era totalmente igual. O que se perdeu non, o que cambiaba é que en algunhas tiñan o nome diferente. Por exemplo, aquí na parroquia de Xinzo, que está cerca, era o farrapeiro, de farrapos, de roupa bella.
noutros lugares chaman ya mascarita, noutros pesetiñas, que pesetiñas é como a evolución de perriña, realmente. Por aquí falaban do maruxo tamén. Iba a dicir eu, é que justo me pitache a boca, porque hacia o sur do condado, hacia as zonas de Alxén, en Salvaterra, por aí, chaman o maruxo. E tamén o mamarracho, na zona de Salvaterra, por aí, se me algaran algún lugares, lle chaman o mamarracho, pero o persoaxe exactamente o mismo, e o rito é exactamente o mismo. Pode ter algunha variante? Pode, por exemplo, en Xinzo Farrapeiro, parecer decoraban algún carro e todo, despois de dar a volta pola parroquia, pola súa aldea, ou baixaban a vila, Pontareas, a mostrar a decoración con flores e todo o carro. Pode haber algunha variante, así como en Pontareas, que está perdida, había o Domingo Leiro, que se facían tipo Ourense, que se facían olas con 15, con outros, se rompían con premios, e tamén se facían no entroido de Pontareas, foron xa cousas que se foron perdendo. Pero o persoaxe, basicamente, o rito era o mismo en todo o Valdotea. E polo que teño entendido, chegaba hasta a zona de Ribadavia. Por exemplo, unha cousa que vou mencionar agora rápido, porque saiu nunha foto, que sale nunha foto unha moza, unha noiva, non como un matrimonio. Iso tamén se heredou un pouco que había aquí no condado dos antigos corridas do galo, que tamén había, levaba un mozo e unha moza, é dicir, en casamento, non? Pois isto tamén se facía, que o personaxe era exactamente igual na zona do Ribeiro. E normalmente iban travestidos, claro, por iso esa moza, é dicir, esa noiva é tan alta. A noiva sería ser o rapaz e o noivo solía ser a rapaza. E normalmente xuntábase así un rapaz e unha rapaza que a propia aldea, a propia hermandade da parroquia quería como xuntar, non? Era como un pouco ao mesmo tempo unha broma, os facía desfilar así no entroido, e aquí tamén que hubo tradición das corridas do galo, que eran outras festas invernais que casi xa se perderon totalmente, se elixía un rei ou unha raíña que exactamente era o mesmo, o significado de base era o mesmo. Por exemplo, isto de levar así, pois sei que no Ribeiro, que teño amigos alá que tamén lles gusta o mundo do entroido, tamén se facía así. E tamén, bueno, un pouco para entrar en materia, non? Quero dicir, cal é a estrutura dos entroidos, as figuras, os ritos que hai, bueno, cal é, digamos, o entroido completo e se todo o que facedes agora, quero dicir, que sería o que se facía antes que agora xa, pues, bueno, non se fai ou non se puido recuperar aínda, etcétera. O noso entroido, ao final, é un entroido rural galego que moitos aquí compañeros e compañeras van se sentir totalmente identificados, como era o choqueiro e moitos outros, que ao final é moi doado. A esencia prácticamente é a mesma. Espera un segundiño, ahora que me entrou aquí algo. A esencia é a mesma que antigamente, basicamente, é dicir, era ir o día do entroido o arcón, bueno, a arca ou o baúl da roupa bella, normalmente, antigamente se curraban máis. Bueno, xe tamén non o curramos, pero se curraban máis porque miña abuela lembra que non iba da casa. Igual iba do tío, ou a do outro familiar, para que fora máis difícil de que identificaran, porque a clave do mudado, que muda apariencia, é que non te identifiquen cando vayas a pedir polas casas. Pois se poñía roupa bella, non? É dicir, a forma máis fácil de tapar a cara era o pano, que non estábamos o trapo, non que un pano cun sollos e demais, un gorro na cabeza, unha boina ou un sombreiro de palla. Algúns tamén te recollido que eran máis artesanos ou eran un pouco máis ingeniosos e facían caretas, de madeira, con osos de animais, me ten dito algunhas persoas maiores de aquí, eran mínimos, ou a maioría levaban o trapo. E despois, con esa roupa bella e tal, íbase polas casas a pedir, esa pequena irmandade, era como un truco-trato. Pedías as perriñas, hasta a voz, como suelo facer, tiña que ser diferente, porque non te podían identificar nin pola voz. Eu isto aprendino de neno, porque aí me sale de neno, moita xente non é capaz de facelo así de golpe, que é como nos pedimos, que é unha mezcla entre home e muller, que é algo así, prin, prin, prin. É que hasta a voz, eu como mameno de neno, sale a primeira, o sea, ten que ser algo que non te reconozan por ela. E é como un truco-trato, faz un pouco de troula e tal, se a xente se porta ben e che dá perriña, entón descubres a identidade, que é a base, non? Recibes a perriña. Se a xente non tal e te quere tocar ou te quere quitar o trapo ou tal, entón levas o bimbio, que os nosos bimbios aparte ten que ver moito con o noso rural, porque era co que antigamente non estamos ao final nunha zona tan vinícola, co que se ataban as viñas tradicionalmente, por iso que vendo rural directamente, entón podías darlle co bimbio, non? Logo, a vez que che daban, pois solían ofrecer de beber, solían ofrecer de comer, se facía troula na casa, habrá unha foto aí que se ve que a xente maior disfrutaba, sobre todo a maior, porque xeran ser xente moza que salira, e esa conexión de novo dos maiores cos mozos, pois era o máis fermoso que había no entroido, entón disfrutaban todos un pouquiño delo. E iso é a base máis ou menos do entroido, o persoaxe este que é o mudado, que é
recolle, pois, sobre todo, roupa bella, roupa, pero ao mesmo tempo intenta ir elegante, travistos sexos e demais, para tapar a apariencia, e o rito ir a buscar esas perriñas e, bueno, pois, que acharderan e, con eso, facer un bote que acabaría sendo, ao final, pois, unha cena, unha comida do colectivo que saiu todo. Antigamente, digo, a diferencia que había antigamente é que eran moito máis en masa, Claro. eran moitos grupos, agora vamos só un pelotón, claro, reunido, antes había moitos grupos, despois que, por exemplo, o día do Entroido acababa cun baile, que hoxe en día non o temos. O domingo de Entroido acababa cun baile e, posteriormente, o seguinte fin de semana é cando eses colectivos facían as súas comidas, non? Un pouco Claro. a diferencia básica, porque o resto a esencia sigue sendo prácticamente a mesma. E ademais as perriñas, os mudados, quero dicir, vostedes no voso caso, algún meco, algún entroido ou quero dicir, algún elemento máis ou non? No, realmente o noso domingo de entroido chamaba aquí, pois, decir, aí sí, hai lugares que teñen o meco, teñen fachos, no, aquí era percorrer, é máis, que en moitos lugares levan chocas, e aquí realmente non te recollo que se levaran chocas, por levar unha campana ou de choca para que a xente sala cando pida esa perriña e demais, pero realmente no, pero claro, o entroido do condado noso ten varias partes. Nos recuperamos a parte máis do entroido, que é o Vale. persoaxe que se travese, bueno, que se vestía ademais, pero claro, aquí había ranchos de reis anteriormente, en Ribaetía non, pero en parroquias veciñas había corrido do galo, que tamén entraba dentro desas festividades de inverno, ao final do inverno, entón era máis variado, pero que é un entroido puro, que sería os modos as perriñas, basicamente, é o que explicamos. Non había fachos ou tal, non se lembra, é dicir, nadie o lembra que houbera. É dicir, o personaxe pois era o mudado, que podía ir calquera, pois o que digo eu, que este non entroido que hai un personaxe que é mítico, significativo, e moi característico do lugar, no, aquí non hai dous mudados iguais, é dicir, somos todos Claro. diferentes, somos parecidos, pero cada un é diferente. E ese, máis ou menos, é a base do que é o noso entroido. Claro, e iso tamén é o entroido, non? Porque moitas veces hai esta excesiva fascinación por ter unha máscara preciosa, chamativa e tal, pero quero dicir, o entroido ao final é moito máis que iso, non? Entón non é un entroido que non teña unha gran figura vestida e tal, quero dicir, non significa que non haxa un entroido igual de potente, importante, non? Sí, aparte, ao mellor hai veces que hasta recuperan, sí, un gran traxe, un gran persoaxe que se perdera, que tiña unha gran máscara, por exemplo, moi elaborada, Claro, pero a veces non se recupera o rito que facía ese persoaxe, como mellor iba a pedir polas casas tamén, inda que levara claro, esa máscara, ademais, simplemente iba a pedir polas casas. Por exemplo, outros entroidos como o noso, que son máis rurais, máis da tradición das propias aldeas, que pode ir todo o mundo, porque tamén iso pasaba cos ranchos de reis. Aí sabía un traxe que era característico, había que saber bailar, é dicir, non todo o mundo antigamente tiña acceso económicamente a eso. En cambio, estes entroidos, a xente humilde podía ir no medio. E máis, que eu creo que eran máis da xente humilde. Eu creo que ese é un dos problemas que haya poucas fotos. Porque a maioría da xente que se leen estes entroidos, así como dos ranchos de reis hai moitos máis, porque no caso claro. dunha recuperación de Ribaete, así que había xente que tiña económicamente unha clase máis alta, que un dos que sae na foto, nos entroidos eran máis humildes, entón é máis difícil atopar fotos das clases, decir, da xente máis pobre da parroquia, non? Que era quen disfrutaba máis destas festas, porque eu tamén teño recuperado que, claro, normalmente iban mozos. Logo tamén, bueno, había xente que se sumaba aos mozos, pero a mí tamén ten contado xente maior que personas xa de edad, digamos, máis madura, e demais, máis adulta, levan todo o ano esperando esa festa, porque Claro, era dele. Puñan un claro. igual con 50 anos, puñan un trapo, un traxe vello e iban facer trola pola aldea, polas tascas e bares que antes tiñamos moitas, e pasaba o día así por aí. Claro, era unha Claro, festa para todo o mundo, a que, é todo o dicir, mundo. como probablemente o entroido, que había hasta un pequeno libertinaje que ese día podía decir, non facía falta pedir perdón. Claro, sí, sí, sí. E como é a acollida da xente maior cando saídes a correr o entroido, non? Porque un pouco o que é común, polo menos en todos os entroidos que entrevisto, é que adoita ser a xente máis agradecida, que lembra con moito cariño, incluso algunha xente comentábame estes días, non, que nalgúns entroidos que se están a masificar nas súas zonas, como quenes máis afectados son a xente maior, porque xa se crea un ámbito de botellón, festa, masificación, son da xente maior que queda desplazada e, sen embargo, todo o mundo di, non, que a xente maior é quen máis participa e quen máis o lembra con cariño, entón.
Claro que, sinceramente, o que vexo en Ribadetea, que ten algunha foto aí con xente maior, é que son o que máis o disfrutan. Por qué? Porque lles lembra o que foron eles de nenos. Claro, Eu digo moitas veces, a nosos veciños maiores lles estamos volvendo a ser nenos en ese día. Mira, aquí temos, por exemplo, dúas mudadas que veñen a desfilar xa de edad bastante madura tamén, pero a xente que te recibe na casa de máis de 70, 80 anos, que son a maioría, aparte, ao principio eran máis tímidos, agora xa se xuntan, pois, cando hai un barrio, 4 casas xuntas, unha aldea pequena, xa están xuntos esperando na porta para darte as perriñas, fan eles a troula contigo, eles son os que volven a ser nenos, e que realmente os vexo que volven a ser nenos. E esa conexión que hai entre xente máis nova, e sobre todo nenos, que moitos nenos da parroquia xa non os coñecen, saben que son fillos ou netos de tal, non os coñecen, e que volven a saber ali, e que igual que vas a troula, chega a perriña, ti quen eres, o mito que a xente maior, lle gusta tamén a troula, lle gusta xogar, joa, se lle deixa, lle gusta, e saca la tal, ti eres tal, e este quen é, pois te é o neto de tal, que o mellor o neno ten 5 anos, é unha emoción que a nivel parroquia é unha emoción grande, sabes? Porque estás facendo outra vez unha esencia de unidade cos teus veciños, por así decirlo. É dicir, moita xente claro. maior pasa case aislada todo ano na casa, no seu terreno e tal, e este un día que, aparte de compartir co resto, se sinte valorada tamén, porque vas Claro. ali, lle botas un baile, unha risa e tal, se sinte que volva a ser alguén, sabes? É dicir, entón, para min, xunto aos nenos, son os que máis disfrutan, porque volven, eu vexo na súa cara e en toda a forma que teñen hasta xente que conoces que está mellor atravesando un mal momento, pero faz eso, faz ali un pouco de troll e tal, e volven a rir, a decirte unha broma, unha brincadeira, unha retranca, esta xente está disfrutando como cando eran nenos, sabes, directamente, toma unha galleta, bebe, queres un vaso de viño da bodega, ou, o sea, decir, volven a ser nenos. Claro, e realmente, quero dicir, ten unha función, non, de xeración de identidade na zona, de cohesión social, de xerar vínculos, non, entre a xente, quero dicir, alén desa festa, ten un papel de creación, como digo, de vínculos moi importante, non? Sí, xa propiamente eu vexo a veces cando están esperando a que pase a comitiva, que están fora nos portais, non? Dos eidos, que se xuntan ali 4 ou 5 veciños, sobre todo veciñas, xa antes de que cheguemos están falando entre elas de como lembraban o mellor elas cando iban elas de nenas. E iso é fermoso. Claro, É ter un día do ano que estaban facendo aí pois sociabilidade, por así decirlo, entre veciños, que levan toda a vida de veciños, e están lembrando con moito agarimo, con moito cariño, cando eles o facían de novo. Iso é fermoso. O problema que ten, como dices ti, Borja, é que moitos están masificando. O noso xa sería impensable masificado, porque non vamos directamente dentro das casas. Moitos veciños nos meten na bodega ou no porche, teñen ali pinchos, bebida para nós, é dicir, isto cada vez hai máis veciños co fan. E claro, se masifica, o noso un entroido que é un corredoiro de verdad, vas andando seguido. claro, Abrir a porta para todo o mundo así e tal, pode chegar a ser un problema. Entón, o noso entroido, o bo problema, que ten, que o noso entroido, como tens que patear a parroquia inteira e non é pequena, claro. tira para atrás, é dicir, veñen fotógrafos e tal, pero tira bastante para atrás. Pero moitos lugares que é máis concentrado nunha pequena vila, nunha pequena aldea, claro, esas masificacións, ao final che cortan ca conexión real que son esos entroidos, non? Que é a propia identidade da parroquia. Claro, claro. Ademais, eu xusto lembrábame agora que hai 2 anos, cando fixeron a primeira saída de proba aí en Mos, os Currumiños, bueno, aproveito para mandarlle a Ismael un saúdo, eu xusto estiven con el ali, con eles, bueno, e había xente que efectivamente, o sea, abría a porta para dentro, dábanlles de comer, dábanlles de todo, sexa, quero dicir, xa pola propia dinámica do entroido, non? Que ten é moi complexo porque non é un entroido, digamos, para ir a ver, non? Que quero dicir, quen vaya ten que facer parte, si non é algo que estás nunha esquina vendo. Unha xente que, bueno, que aos que lle suele gustar e ven xa como nós, bueno, difundimos un pouco, xa veñen vestidos tamén, veñen de mudados, e o ano pasado viñeron dúas parellas de Vigo, bueno, un ten unha casa aquí, que eu non o sabía, xa nos falaron, ostra, cando chegaron, e que eles son seguidores do entroido, e gusta ir a ver entroidos tradicionais, e cando se enteraron máis ben do noso e tal, ao principio viñeron timidamente, pero denos en conta, este entroido rural, seguramente se vamos, como sabía máis ou menos a base do entroido, se informaran, no medio podemos ir. Cando viron que realmente era así, que foron totalmente benvidos, pois isto controlo de andar, o sea que Claro, sumado en mucho carro, vides vestidos moi ben aparte, ostras, faltaría máis, e disfrutar no tope. Claro, isto non é un entroido para ir vestido de calle, home,
se vas sacar fotos e tal como fotógrafo, é totalmente entendible, non? Que o seu traballo e fa unha importante difusión, non? Pero para vir en ese aspecto de botellón e tal, claro, que non ten sentido, non cuajan, porque realmente non estás parado, todo entroido de movimento. Podes parar nunha casa ou en outra, que son os míticos veciños que máis lle gusta lembrar ainda isto, disfrutan ao 100%, que teñen preparado pinchos e demais. Podes parar ao mellor 20 minutos en esa casa, outras é un minuto, que che dan tal unha troula e tal, pero o resto que todo andando. Entón, xa te digo, non é o mítico caso dunha vila pequena, unha pequena aldea, que todo nunha praza, e aí, claro, se amontona todo e fai non moi difícil que o arraigo dentro das súas tradicións e tal se fagan ver, porque ao final, pois dices, moitos se acaban convertindo hasta nun macro botellón, por desgracia. Claro, efectivamente. E logo tamén, que xa citabas ao comezo, non? A vosa é unha parroquia que tamén tiña no seu momento os Ranchos e Reis que formaban parte deste ciclo de festividades da invernía, non? Sí, o Rancho de Reis aquí se perdeu en Ribadetea. Temos unha foto moi antiga que é do 1929, do 5 de xaneiro, que apareceu na miña casa. A tiña miña boa, non seus recordos, que mítico un montón de fotos que ten, e de repente, mirando así de gola, miro esa foto que é moi pequeniña, aparte hai parte máis grande así na foto, pero moi pequeniña, que era un troido era o Rancho de Reis de Ribadetea. O Val do Tea hai que decir que conservou dos poucos lugares moi ben o Rancho de Reis, eu creo que non só do país, senón que da Península Ibérica, casi a xolla da corona, porque ainda quedan como 7 ou 8 conservados, é dicir, que con nenos, é dicir, a pleno rendemento. Aquí foi unha mapa, aquí se perdeu moi cedo o rancho. Eu creo que o Rancho de Ribadetea, igual polos anos 50, xa non existía. Porque miña avó lembra que viñan ranchos de Reis, esta é a foto famosa que apareceu na miña casa, viñan ranchos de Reis a percorrer Ribadetea, pero moitos eran de outras parroquias veciñas, porque ao final a base era moi parecida. Lo que les eran, non somos los feos, os que salimos de últimos de feos, a terra no entroido, e les eran os bonitos. Eles iban a bailar, danzaban, iban polas casas a pedir o famoso alguinaldo, a perriña, e era totalmente diferente. Eles chegaban ás casas ou a barrios, un eirado que unir a varias casas, bailaban, sacaban as mozas a bailar. Este de Ribadetea, por exemplo, se ve que era todo homes. Na maioría eran todo homes, pero temos outros como aquí os veciños de Guláns que tiñen fotos tan antigas casi como estas que eran mixtos, hasta no franquismo, eran homes e mulleres. Sacaban as mozas a bailar e demais, facían os seus bailes e a cambio lle daban o aguinaldo, non? Decir que hai cosas moi curiosas, porque unha indumentaria que ten o Rancho de Reis, que sempre me chamou a atención, é que no gorro, arriba no pucho, leva un espello, que eu se teñe logo forma, porque un día, bueno, me invitaron tamén un entroido, cos troteiros a bande, con, aquí mando un saludo a Eloi da Freira, e falando con el me dixo que ele leva un espello tamén, e a mí me lembrou o Rancho de Reis, ostras, pois é igual co Rancho de Reis, e me dixo, aquí contan que o espello era para o mal de ollo, que se botabas o mal de ollo, o espello que fai, digamos, o simboloxismo de que rebote, che viña a ti de volta. Entón, entendindo o Rancho de Reis, como normalmente eran mozos que sacaban mozas solteiras a bailar, e algúas podían ter namorado, ou podían ter personas que quixeran namorar con elas, lle podía mandar o mal de ollo a ser danzantes, e co espello lle rebotaba. É dicir, que dentro do tal tiña a súa tecnología e todo para sobrevivir a supersticións. É unha tradición que chegou na miña parroquia se perdeu. Fixemos 2 recuperacións, pero cun Rancho de Reis veciño aquí. Esta foto debe ser o 2021, por aí despois do COVID, que da parroquia do lado. Isto é Rancho de Reis de Fozar, uns vos amigos que aquí mando un saúdo, e aparte algúns son de familia en Ribadetea. Viñeron un par de veces, pero bon, claro, xa non viñan o día propio, que o 5, o día de Reis, non? Da que a súa tradición é máis pagana, máis antiga, creo que ten que ver máis con festas solares e demais, do despois do solsticio de verán, pois viñan, pero viñan antes, viñan en Navidad, no Nadal, non? Non pudimos manter esa tradición, esperemos algún ano volver a recuperalo, porque, ollo, cando sacamos o rancho a bailar 2 anos seguidos despois da misa, que como se facía as últimas veces, a xente gustoulle moitísimo, a xente maior, E máis, se conseguiu un aguinaldo que eu creo que moitos que teñen Rancho de Reis non os iban a conseguir na súa parroquia. A xente maior quedou moi, moi contenta. Tamén porque lembrou o día que salían os ranchos, era un día de unha festa moi grande na aldea, porque, según teño escoitado a xente maior, iban percorrendo tamén a aldea e se esperaba, tamén así foron nas casas que viñeron ao rancho, con moita ansia que viñeron ao rancho, se esperaba. Entón, a moita xente, a verdad, que lle encantou o Rancho de Reis volver a ter a Ribadetea. Que pasa? Que se non tes un grupo de baile, por exemplo, tradicional galego, é moi difícil, porque isto xa é unha danza, son os bailes, é moi, moi difícil. E tes que recuperar os pasos moi antigos, que ese tamén é parte do problema. Entón está máis complicado. É máis complexo, claro. Claro, é moito máis complexo.
bueno, despois estes anos que estades traballando, non, traballando na súa recuperación, que está recuperado, quero dicir, xa pasaron uns anos en deses primeiros pasos, pensas que a día de hoxe o vosso entroido, quero dicir, está asentado, como vedes na situación actual e tamén un pouco, pois, si tedes producido algún tipo de material, xa sexa algún libro, cuaderno, artigos en redes, en formato vídeo, etcétera. Sí, a ver, noso entroido toca madeira, moi agradecidos, está bastante asentado, porque aquí a xente sentise bastante identificado, e hasta teño amigos que teñen, bueno, crianzas pequenos, son ainda moi pequenos, pero dicen, cando teño un par de anos máis, irei con el ao entroido a correlo, cando teño mellor 7 anos, así, o a crianza, non o neno. Cada vez, aparte xa se ven as fotos, cada vez, gracias a Deus, somos máis, polo menos para facer o percorrido en Ribaetea. Decir, que cada vez somos máis, a xente xa nos espera xa de forma, digamos, regular, xa non como antes, que a veces, no, ahora saben que vamos a ir, a ver este ano cachoiva, que pasa, pero bon, tampouco lle temos medo que parte a nosa terra, pero vémolo moi ben asentado, a verdad, vémolo moi ben asentado, porque xa algo que sale por naturaleza. Ahora a xente xa ven, por exemplo, abuelo e neta, porque queren vir a correr o entroido de Ribaetea porque saben que está aí, sabes? Iso axuda moitísimo. Despois xa aparecemos en varios libros, un par deles os teño aquí arriba, por exemplo, xa aparecemos, e algún máis nos colleron datos para aparecer. Temos dado bastantes palestras aquí no centro de ensino, no propio colexio de Ribaetea, que en Ribaetea ainda temos unha unitaria, que somos das poucas parroquias na zona que conservamos unha. Os propios nenos do colexio, cando van algúns entroidos, van a desfilar a Pontareas, eles van de mudados, é dicir, os pequeniños, xa aquí do colexio, van de mudados directamente. E iso xa é un avance enorme, xa que desde pequeniños lle vayan máis ou menos ensinando como era a tradición antiga. Bueno, logo nos teñen convidado a varios entroidos, como en Santiago, en Cobres, o ano tamén estuvemos no domingo Lambedoiro de Chantada. Este ano nos invitaron a Benposta, tamén a Portugal. É dicir, sí, pouquiño a pouco, o entroido está se asentando e cada vez crece un pouquiño máis, non? Que para nós o importante realmente é conservar a tradición en Ribaetea, que é o máis importante. Claro. O resto, se agradece, sabemos que facemos parte en ese aspecto de unha recuperación cultural a nivel galego, porque eu creo que, o que decía ao principio, que o noso entroido se pode simbolizar con moitas zonas do país rurales, que son casi que iguais. É dicir, igualmente ese personaxe, esa figura tan mítica, tan prestixiosa e tal, pero calquer persona, creo que de calquer recuncho da nosa terra, do rural se pode sentir moi identificado con el, e iso é moi importante, porque axuda a dar pé de que non hai entroidos nin superiores nin inferiores, non? Que son, como dice moito Rafa Quintilla, tamén son diferentes realmente, e pode dar máis un valor a que se recuperen eses pequeniños entroidos, que creo que se está facendo. E para nós iso xa é do máis importante. Porque ti, como valoras, estamos vivindo, efectivamente, un boom de procesos de recuperación de entroido, o entroido estáse poñendo en valor cada vez máis, hai tamén moita divulgación que vai na liña de coñecer, entender o entroido, o seu significado, non? E como digo, quero dicir, cada ano van aparecendo entroidos novos, quero dicir, isto é un no parar, e a súa vez tamén, quero dicir, nalgúns sitios está a aparecer ese elemento, non, que o da masificación, comportamentos irrespetuosos, que non é maioritario, pero que hai, xente, pois, que, claro, vai os entroidos, que sin saber que, quer decir, cal é o rito, que é o que se vai facer, non? E incluso tamén, eso, pois, nalgúns, eu sinto, xa comentaba noutra conversa, ter que dicir isto, pero algúns casos tamén institucións facendo para que se desvirtúe todo iso, non? Poñendo sempre o seu interese político e económico, non? Entón, quero dicir, están aí dous factores, un bo e un malo, que están aí chocando, non? Sí, eu realmente casi como diste, eu vexo dous mundos actualmente no entroido. Vexo un mundo que é eso, que as propias, digamos, as propias administracións, concellos, diputacións, están facendo un turismo, creo que macabro a veces, hasta directamente, é dicir, de masificar, moi hasta destructivo a veces para o propio entroido, creo eu, de facelo como se fora unha festa máis, é dicir, non a base tradicional que teñen eses entroidos. É dicir, están quedando entroidos que a xente moitas van, que a mí non me parece mal mente se respete, ollo, pero que se van así máis masificados en autobuses e tal, e que realmente o único que queda aí vivo, que algúns vexo, é o persoaxe. Xa o que facía o persoaxe demais xa casi se perdeu.
E ao mesmo tempo vexo outro renacer de pequenos entroidos que eu creo que é a contraofensiva contra isto. Moita xente que iba a estes entroidos cando eran máis pequenos decide na súa parroquia onde naceu dicir, no, de neno me lembro salir e tal, en vez de ir a eses lugar que está masificado e ao final é como unha macrofesta, por que non recuperar o noso? É dicir, porque hai xente que lle gusta moito o entroido, é dicir, moita xente que sempre lle gustou ir ao entroido, que disfruta dele tal, ahora ve tan masificado en tal, que decide recuperar o do seu lugar. E normalmente eses entroidos son os entroidos. Entón, para mí é como un pequeno despertar directamente. Ten unha cara que está tindo máis en algo moi festeiro, moi festivo, unha festa máis, é dicir, unha gran festa máis do calendario, e outra que está recuperando un mundo tradicional que estaba perdido, que son estes pequenos entroidos. E que cada vez son entroidos moi personalificados de cada parroquia, e que disfrutan a xente da parroquia, e que sí, van a haber seguramente fotógrafos e tal, que parte do entroido ten o seu traballo, é dicir, totalmente respetable, eu os apoio totalmente, pero non se van a masificar. Pode vir o mellor un familiar, un amigo a disfrutar del, pero é algo que queda aí, se está facendo un traballón de recuperación antropolóxica e cultural e tradicional enorme da túa parroquia ou zona, pero queda en eso. Eu, para min, é un bonito despertar por ese lado. Claro, e ademais, xusto comentábame de outro entroido, non? Bueno, aquí, nalgúns que está un pouco máis masificado, o que está provocando tamén é que a xente que sempre iba de fora, que era xente que poñía en valor, que lle gustaba, que participaba, marcha, porque non aguanta, claro, esa masificación, e quen queda é precisamente quen, claro, moitas veces o transforma nun botellón, pero xusto comentaba no entroido de Malpica que esta botellización de todas as festas non é só, por desgraza, exclusivo do entroido. Sí, que sei o que digo, que están xeralizando un tipo de festa para todo, que ao final é unha macrofesta e macro botellón, porque xa pase moitos bens culturais. Nos aquí, por exemplo, en Pontareas temos o Corpus, famoso, que sí, ainda ten a parte das alfombras e tal, pero fora deso, outra cara de Pontareas é macrobotellón, festa, orquestas por todos os lados, tal, é dicir, que parece a veces que hasta se divulga máis esa outra parte que é a tradicional, que é o que chama, ese é o reclamo, pero logo se divulga outro, porque gastamos tanto nesta festa, traendo a tal, gastamos tanto, e iso, claro, iso é un xogo moi perigoso, porque ao final estás facendo que que hai que diferenciar entre unha festa que é unha festa e xa está, como as parroquiais e demais, que po que traer verbena, é po que son, non? Ao que é cristián vai a misa e leva o santo lombo na procesión, pero logo hai festa, e vega xente de fora, a familia e tal, e o que? Pero as festas de raíz tradicional e cultural había que saber diferencialas. Eu creo que as institucións non están sabendo diferenciar. Venden, xa o dicen, Galicia, como unha marca, e iso non é unha marca, será unha marca entidade da propia zona, pero non podemos explicar que como unha marca de entidade de que calquer persona que veña de fora vai ali, vai emborracharse ou vai disfrutar de bailes, non, cada cousa é po que é. E despois tamén está tamén un pouco o que decías, que a xente que lle gustaba de verdade o entroido, levan xa 20 anos, 30, cando a cousa estuvo moi cruda para moitos entroidos, que hasta grande de desaparecer, que iba ali porque lle gustaba, disfrutaba, é dicir, ten ese gusto que che ven de esencia natural tú adentro, que queres ir a velo, moita, claro, ante isto se está deixando de ir, pero eu tamén vexo outra cara que moita desa xente ten a iniciativa de intentar recuperalo no seu lugar de orixe. É dicir, iso sí que é bonito. Por exemplo, a nosa xeración, máis ou menos, que algún dirá que somos uns flojos ou que sea, pero non é por mal, é brincadeira, pero en ese aspecto, por exemplo, de recuperar tradicións, aquí na miña zona, que eu me sinto identificado con ela, está facendo un bo traballo. Porque en moitos campos, non só aquí en Ribaetea, senón en parroquias veciñas e tal, o que máis ou menos a nosa xeración, que pode ir dos 45 aos 30 anos ahora mesmo, é a que está tirando o carro a recuperar o que había aquí antigamente. E tal vez porque tamén está cansada de ir a eses entroidos ou diferentes festividades tradicionais, romerías e demais, e sentirse como que non recoñece a festa, que é todo beber, é todo show, moito show e tal, e decide entón, como nos San Juan e demais, pois na súa zona, intentalo e facelo. Claro, eu de feito viña á cabeza, lle mando un saúdo aquí ao colega Manu do entroido de Aguas Santas en Cotobade, que colega, un enfermo do entroido como a min, pero tamén colleu, xa levaban anos falando, colleu hai eso, un par de anos, e xa, bueno, temos que recuperar o entroido de Aguas Santas e aí está agora,
este ano volven a sair por segundo ano, sacaron un documental, un pequeno cuaderniño, quero dicir, unha persoa que, aparte que un pouco máis nova que a nós, pero pouco máis, se éramos a quinta tamén, e que deses exemplos tamén, non? Igual que a vos, de decir, vale, veña, vamos a recuperar a miña zona, vamos a facer algo práctico que enriqueza tamén a nosa cultura, non? Sí, coincidimos con eles na xornada de antropoloxía o ano pasado, Sí. coincidimos con eles, sí. Sí, e aparte de eso, que estamos no momento un pouco para nós perfecto, porque decir, o que a nosa xeración, agora falando dele, que hubo anteriores xeracións que tamén tuveron moito peso e fixeron moi ben, que recuperaron moi tantos que non xa hubo que o fixo mellor, recuperaron o mellor. O César ou que do César. Pero falo a día de hoxe, que creo que somos os que estamos tirando un pouco do carro, que non temos esa chispa de xuventude, de mocidade, ainda nos queda dentro chispa tal, que hai que saber aproveitala, porque logo pasan os anos, un xa ten outras problemáticas, outros entretenimentos, para decirlo, outras responsabilidades, e logo moi difícil. Se non tiramos nos ahora, a xente que ven detrás, que está moito máis desligada da nosa cultura, pode ser un experto de cultura por internet, por móvil, o mundo tecnolóxico hoxe en día. Un experto da cultura xaponesa, por exemplo, por un exemplo, con 20 anos, e se en cambio a cultura da parroquia de naceu non ten casi idea. É dicir, ese mundo tecnolóxico a veces sí axuda a difundir, porque parte do Entroido tamén, que non comentélo antes, foi gracias á difusión que fixemos no seu día, por exemplo, vía Facebook e tal, que nos axudou moito esa difusión. As redes sociais, se sabes utilizarlas, son moi boas ferramentas, pero hai que saber ter cabeciña. A xente máis nova, claro, xa nese mundo máis tecnolóxico que ve, por exemplo, nun vídeo algo cultural de China, de Xapón, de Australia, e chama atención, e se pode volver hasta un friki delo dende a distancia, porque ten toda a información do mundo nun dispositivo. Claro, fai que ao mesmo tempo rompo o arraigo tradicional que a túa terra, sabes? E claro, entón, a xente que ven un pouco detrás nosa, se non lle damos ese exemplo de valorar o noso, en tentar manter a tradición, eles non van a ter moito máis difícil que nós, se rompemos este escalón que quedou no medio. Entón, somos un pouco máis responsables en recuperarlo. Eu vexo na nosa xuventude moitos compañeiros e compañeros que queren, e temos apoio da anterior xeración tamén, de moita xente que no seu día a xente tiña os fillos e todo máis novos, igual non podía comprometerse en estas cousas, e agora están apoiando totalmente a decir, o que é a nosa xeración, sabes? Sí, sí, totalmente. Aparte, nós ainda somos unha xeración que avós, incluso bisavós, que temos ese contacto directo co idioma, co rural, coa cultura, non? Claro, agora xa hai moito, eu vexo cando vou aos institutos, moitos rapaces que xa os seus avós xa non son galego-falantes, xa non naceron no rural, xa, é dicir, aí o que distino, esa, ahora coñecemos 50.000 cousas que hai polo mundo adiante, pero non coñeces eso, pois as tradicións que hai na túa zona, e a vez que de tanta, creo eu, de tanta globalización que nos están metendo polos ollos e tanto facernos iguais e, ao final, facernos estúpidos, eu creo que tamén pode haber unha reacción aí para volver outra vez ao de aquí, non? Sí, mira, pasounos a nos unha das charlas que dimos nos institutos, aquí en Pontareas, que a maioría de cativos de quinto de GB, cuarto, sexto, creo que dimos hasta sexto. Logo tamén están os mozos da ESO, pero bueno, os mozos da ESO sabemos que van un pouco, lle gustou e tal, pero é diferente, están, a cabeza están outras cousas. Claro, pero claro, non que máis, un pouco máis cativos, que casi ningún se lembraba destos, que casi ningún, algún sí, tiña algún recordo, así algún máis, bueno, que está un pouco máis vinculado ao mundo rural, porque igual está nun grupo de baile tradicional ou así, sí, pero a maioría non. Pero logo nos enteramos, porque miña nai tamén traballa nunha escola, e conoce algúns pais deses nenos, que algúns chegaron a casa e preguntaron aos pais. Era verdad que antiguamente se facía eso, e os pais dicen, pero a túa abuela está verdad? Sí que se acorda seguro. É dicir, que algúns chegaron a casa, e chamou a atención, que lle mostramos, porque damos aparte os traxes e demais, e a chegar a casa preguntaron. Xa non se creían, o mellor, ou non, xa estaban desconectados totalmente, e o mellor, eles son de parroquia tamén, que son da aldea. Pero chegaron, preguntaron e lle dixeron, sí, é certo, se facía así, e iso é moi importante. Porque é algo que xa te digo, parece que, como te dices, se está facendo hasta aposta que se esqueza. E máis, que ao final vivimos nun mundo, para mí, personalmente, que todo ten que ser negocio, entón, se van desaparecendo as identidades e far de tua identidade unha festa que pode ir calquera, como te dices, a disfrutar, simplemente, é dicir, que parece que están ali para servirte a ti, os propios da festa, non? É dicir, para que tío pase ben, simplemente. Pero parece que todo invita a eso, porque eso é o consumismo global, non? Aí se falaría por outros temas, pero, por desgracia, hoxe en día, os que queremos recuperar as tradicións, o noso mundo cultural e demais, é un pequeno enemigo que está aí. Efectivamente.
Pois un pouco con esta conclusión, vamos a deixalo aquí. Bueno, darche, como dicía ao comezo, darche as grazas por poder estar aquí nesta canle, presentarnos o vosso entroido, parabenizarvos tamén o entroido de Ribadeitea por ese traballo que ao final recuperar un entroido non é cualquier cousa, é algo importantísimo, non? Como digo, parabenizarvos, bueno, allá poida coñecelo pronto e tamén parabenizarte a ti, bueno, por ese traballo de divulgación que levas facendo anos en redes, atopando tamén o bo e o malo das redes, como nos pasan a Como todos, todo. non? Sí, pero bueno, tamén parabenizarte que eu non sei outra xente, pero a min dasme a vida con esas rutas en montaña que faz tamén con ese traballo de divulgación, que, por certo, como tamén nos están a escoitar dende iVox, tamén tiñas aí unha canle, non? Na que subes temas diversos. Sí, tiña unha que era un programa de radio, como lembras, fai anos na cuarentena, había que estar na casa, e eu son dos que non pode estar quieto. Había unha rede aquí local que facía programas podcast de tradición galega e misterio, pero sempre vinculada a nosa terra galega, que se buscades chamase A Outra Porta. E despois tiña outra que é de historia, que me gustaría seguir continuando, pero por traballo estou bastante... A ver, cada un logo ten os momentos que pode ter. Claro, Que claro. Espadas e Arados, que vai sobre todo da época do Reino Suevo. Yo que teño no iVox. E logo, bueno, darvos tamén as gracias a vos, ostras, somos nosos que debemos dar gracias por axudar a divulgar, e sobre todo esa idea de que non foi falta ter un gran personaxe, como falamos, gran figura, non. A veces con recuperar as cousas máis pequenas, tradicionalmente estás facendo algo moi grande. Hai que romper o medo un pouco a que a xente bueno, perde ese medo, non? A recuperalas. Ao final, aquí nadie te vai xulgar por eso, ao final das voltas. E logo que, bon, que vos tamén facedes un traballo enorme, porque eu vos sigo muitísimo en toda parte, en moitos campos, que hai xente que nos gusta, bueno, no que podamos abarcar varias cousas, ainda que sea humildemente, pero intentalo, polo menos, desde Ribaetea, pois moi agradecidos, porque xa vos che digo, hai cousas que merecen ser divulgadas vistas desde dentro, non? Non é porque sea nadie máis que nadie, nada. Son desde dentro da imaxe porque lle pode dar grandes ideas a outros. Efectivamente. Pois nada, Jonathan, darche as grazas e a xente que nos está a escoitar dicir eso, que estas jornadas están en iVoox, Spotify e YouTube e atentos porque nos próximos días haberá novas conversas. Graciñas. Pois Chao. nada, un saúdo moi grande a todos e moitas grazas. Nos vemos no entroido. Chao, chao. Chao, Goriño.